Bueno, eu chamo-me Adrián Mosquera, son oncohematólogo aquí no Chus. Acabo de vir de pasar consulta e estou con un pouco de jet lag porque acabo de chegar de California e xa vos imaginades que é un pouco complexo, non? Pero, bueno, creo que a intención do convite de hoxe é un pouco poñer en valor as investigacións que facemos en Galicia no eido da inteligencia artificial aplicada ao campo do cancro, en particular ao cancro hematolóxico, e, en particular, ver a perspectiva de como facemos dende un punto de vista clínico, é dicir, un equipo liderado por médicos e que traballa integrado con bioinformáticos, con químicos computacionais, con físicos e con biólogos, non? Entonces, bueno, este sería un pouco a intención da charla. Este é o logo do noso grupo de investigación, está aquí no IDIS. Temos tamén unha pequena startup que allea ao Sergas, por sorte, porque senón sería un auténtico dor de cabeza, e estes serían os meus conflitos de interese, non? Entón, bueno, sabedes, cantos de vos seríades capaces de definir o que é inteligencia artificial? Que levanten a man, por fin. Vale, moi frecuente, a verdad, moi frecuente, porque ocorre constantemente, non? A realidade é que incluso os expertos, entre os cales eu non estou, non son capaces de poñerse claramente de acordo con respecto ao termo, porque hai que primeiro ser capaces de definir inteligencia. E se vos fixades nos vosos xefes, nos nosos políticos, etcétera, veredes que o termo inteligencia pode ser moi subxetivo e a veces non particularmente frecuente, pero en xeral reflicte todos aqueles sistemas computacionais que son adestrados, é dicir, que aprenden de exemplos en vez de estar programados con normas humanas e que son capaces de identificar patróns nos datos que despois nos serven para extraer conclusións sobre unha serie de necesidades, como pode ser no noso caso, diagnósticos ou tratamentos óptimos para pacientes. Non sabemos que existen dous grandes eidos, que sería a discriminativa e a xerativa. Na inteligencia artificial xerativa, a principal diferencia é que desenvolvemos, ou desenvolvense, mellor dito, modelos computacionais probabilísticos para cada unha das clases. Hai un erro na pantalla, se alguén o pode arreglar, por favor. Sí. Vale, pois desenvolvense modelos probabilísticos para cada unha das clases e, aparte de permitirnos discriminar entre elementos do noso set, do noso conxunto, como podría ser pacientes de menor ou maior pronóstico, tamén nos permite establecer relacións complexas entre eles. E cando estas son palabras, pois o que nos permite é xerar texto coherente, que é no que se basa o procesamento de linguaxe natural e a base, por exemplo, dos GPTs, como o caso de ChatGPT, non? Que sería un pouco unha integración entre a ciencia computacional, a inteligencia artificial e tamén a propia linguaxe humana, e que está basado nestes modelos de Generative Pre-trained Transformer ou transformadores xerativos preadestrados, que foron os que presentaron unha serie de enxeñeiros norteamericanos no 2017 nun paper que ten un nome moi bonito, que se chama Attention is all you need. Todo o que necesitas é atención, que se pode aplicar dende a amizade, a familia, o amor, aos meus propios pacientes e tamén ao campo do procesamento da linguaxe. E, como sabedes, existen un montón de modelos en desarrollo. Actualmente parece ser que o liderazgo sigue levando OpenAI pola calidade do texto. Moitas destas métricas que se emiten son moi subxectivas, como vos podedes imaginar, pero ao final é un pouco como nos impacta a nos, os usuarios, a hora de facelo. E isto é impresionante, porque se vos fixades, a veces deixanos verdadeiramente abraiados. Este é un caso un amigo meu de Murcia que me dixo que se mareaba e lle fixeron un electro e o mandaran ao neurólogo. O electro para min era perfectamente normal, pero mandoume unha foto e dixen, veña, pois vou pasar tamén a ChatGPT. E o resultado, foi que me fixe un informe perfectamente correcto, ademais, ao menos na miña opinión, sobre o que lle pasaba ao rapaz, que era absolutamente nada, que eran simplemente síncopes ortostáticos, pero incluso me decía que había aí unha anotación que eu non me fixara, que me convería revisar, que pon apta panel ou algo así. Realmente o chaval chamase Adrián Pardo e resulta que o que fixeran fora meterlle o nome
aí escrito a man. Como non é o meu paciente, podo poñelo, sabedes? Entonces, e este é un caso moi paradigmático sobre a verdadeiramente impresionante que resultan estas tecnoloxías, que o lugar onde o veraneo, que se chama Caión, está cerca de Coruña, non? Saquei un día unha foto na que non se podes identificar claramente o lugar, non? Simplemente o mar, etc. E dixen, vamos a retar aquí ao sistema a ChatGPT a ver se é capaz de identificar en que lugar é. Bueno, pues a primeira resposta foi que estábamos en algún lugar preso de Coruña, nas Rías Altas, clavada. E a segunda resposta foi que estábamos cerca de Malpica, é dicir, a 15 kilómetros en línea recta. Espectacular, non? Por sorte, xa meténdonos un pouco en materia, o tema da inteligencia artificial vai a ter tamén un gran impacto na medicina. Positivo, en xeral, ainda que acompañado de grandes retos. Esta é unha diapositiva que representa, por así decirlo, as áreas que van a ter máis e menos impacto destas tecnoloxías, deste conxunto de tecnoloxías no proceso asistencial. Aquí, onde vedes neste recadro de aquí de baixo, están aquelas que van a estar moi dependientes, severamente dependientes de tecnoloxías de medicina digital para a medicina personalizada, entre as cales destacan a oncoloxía, que eu me dedico, e as emerxencias, as emerxencias médicas. Co cal, xa vos podedes imaginar que ten bastante sentido ter traballado ou traballar activamente neste campo. De feito, as axencias regulatorias están falando de como podemos regular isto non só para o diagnóstico, senón para seleccionar tratamentos optimizados. No noso grupo de investigación temos diferentes líneas de traballo, dende o que é o procesamento de texto, a imaxe médica, a xenómica, e tamén temos, obviamente, o análisis de datos clínicos e incluso unha área de diseño de fármacos. E entonces vou vos explicar brevemente un pouco como facemos desde un punto de vista clínico. É dicir, o primeiro que pasa cando temos un novo caso, unha nova sospeita de cancro, que temos que diagnosticalo. Unha das técnicas que utilizamos para o diagnóstico, ademais de precisión, chamase citometría de fluxo. Consiste en un análisis de millóns de células con un montón de parámetros de superficie que ao día de hoxe o fai un experto manualmente. Iso é complexo, é propenso a erros e, ademais, prodúcese unha disparidade entre a cantidade de demanda desta técnica, que é crecente, crece entre 10 e 15% por ano a demanda, e o número de horas disponibles de expertos para analizar. Entón, nos estamos correndo unha serie de proxectos, e o primeiro, de feito, xa se transferiu a nosa startup, que son asistentes virtuais para procesar de forma automatizada estos archivos que se xeran e conseguir clasificar as mostras como tumorais ou non tumorais. Entón, seguimos un proceso no que non me vou a meter moito en detalle, pero que implica unha clasificación de cada unha das células e logo unha regresión para identificar ou predecir o diagnóstico dese paciente, e a través disto acabamos de presentar agora en California estes resultados nos que somos capaces de obter unha precisión de en torno ao 95% para os linfomas máis frecuentes, que son os linfomas B, que son o que supón prácticamente 80-85% da carga desta patoloxía. E non só fixemos iso, senón que coa axuda da nosa compañía tecnolóxica, do noso partner, que é Edisa, unha empresa tecnolóxica de aquí de Galicia, fixemos este software que se chama Smart Cytoflow, e este software diseñámoslo coa intención de que procesase de forma automatizada os arquivos que se xeran na noso proceder diagnóstico de tal maneira que interfira o mínimo posible na nosa práctica asistencial e ao mesmo tempo podamos recuperar unha métrica que nos sea útil para minimizar erros. Entonces, que fai? Pois supervisa constantemente un folder donde se almacenan estos datos cada vez que saen do aparato que os lee, que xera un archivo, e meteo aí. Entonces, cada minuto está actualizando se detecta un archivo novo, e se o detecta, anonimizo, encripto, envío por unha VPN a un supercomputador que corre no cloud de Oracle, corre o algoritmo e devolvenos o resultado na pantalla xunto con un dato de predicción de patoxenicidade e probabilidade de ser patolóxico. E isto, obviamente, estamos desarrollando de forma moi activa en diferentes campos. O outro eido
que é altamente interesante para todos os doentes con cancro é a posibilidade de utilizar biomarcadores para guiar as súas terapias, é dicir, para minimizar o risco de erro ou de fracaso, mellor dito, terapéutico, e unha das maneiras de facelo é con datos xenómicos, pero a veces eses datos xenómicos son demasiado complexos e non son accesibles a unha gran parte da poboación, porque temos que tener en conta que cada vez que se xeran técnicas de medicina de precisión tamén se aumenta a desigualdade no acceso á mesmo. E, de feito, solo un 10 ou 15% da poboación humana pode ter acceso a estas tecnologías. Entón, nós estivemos traballando en varios proxectos que son resultados de colaboracións españolas, pero con impacto internacional, para desenvolver os mesmos sistemas de predicción de risco en neoplasias mieloides, que son un tipo de tumores da médula ósea bastante frecuentes, que fomos capaces de, a través do uso de ferramentas de inteligencia artificial, acadar precisións pronósticas semellantes a aquelas ferramentas que utilizan datos xenómicos convencionais. Isto é unha cousa bastante chamativa, pero, por sorte, os resultados son reproducibles e actualmente estamos, de feito, traballando nunha colaboración con Yale e Harvard para corroborar, que xa vos digo que se corroboran estes resultados na Corte de Estados Unidos. E, ao final, pois, como para nós o importante é a aplicabilidade destes algoritmos, o que estamos facendo en estas colaboracións, os nosos informáticos aquí do IDIS, xeran estas aplicacións que son user-friendly, que están disponibles nas súas páxinas web e que permiten calcular o risco dos nosos pacientes con datos clínicos e, se están disponibles, datos moleculares e extrapolar a predicción de risco para este paciente. Para nós, isto pode marcar o feito de que sometamos a un paciente a un trasplante de médula ou non, que é un proceso que, como vos imaginades, bastante tóxico e bastante complexo. E este sería o resultado especificamente dun modelo que temos feito coa Sociedade Europea de Trasplante de Médula Ósea e que probablemente se vai a publicar no Journal da Sociedade Americana de Hematología nos próximos meses, e precisamente o fixemos coa intención de que unha vez que un paciente vai a ser sometido a un trasplante alloxénico e sabemos que ten entre un 15 e un 30% de mortalidade tóxica, é dicir, simplemente por someter ao paciente ao trasplante, pois a probabilidade de falecer é significativa, intentar predecir precisamente quen son os pacientes que están en maior risco de morte e, polo tanto, intentar reducir, por así decirlo, os procesos que se indican de unha forma errónea para minimizar o impacto en saúde destas técnicas. Non só estamos traballando en datos clínicos, como vos dixen, a veces integramos datos moleculares. Este é un proxecto que estamos facendo para mellorar a estratificación do risco dos linfomas máis agresivos, chamámoslos linfoma B difuso de células grandes, donde sabemos que hai ferramentas que sirven para, por así decirlo, predecir cales son os pacientes que van a ir mal. Por exemplo, chamamos a un dos tipos linfoma double hit, que ten dúas alteracións xenéticas de alto risco e que habitualmente medimos nos laboratorios, pero sabemos que non é suficiente e estamos traballando con ferramentas moleculares máis avanzadas que se integran con algoritmos de inteligencia artificial para poder predecir non só o risco, senón tamén a resposta a fármacos e, obviamente, isto, como é evidente, necesita tamén de unha plataforma tecnolóxica bastante robusta. Ao mesmo tempo, como sabemos, e vos comentaba, que as técnicas xenómicas son complexas e, aínda que para a investigación están ben, para os workflows asistenciais son tediosas e limitantes e habitualmente só se poden facer nos hospitais máis avanzados, estamos traballando nun proxecto que tamén acabamos de presentar agora en California, que é intentar inferir esos patróns xenómicos de risco a través dun análise das biopsias, porque o recurso elemental para poder ter o diagnóstico dun cancro é ter unha biopsia. Se hai unha biopsia, temos un diagnóstico e, se non, pois non temos diagnóstico. Entón, en calquer lugar non teñas un diagnóstico, non te vas a poder tratar de cancro. Pero aquí, utilizando esta ferramenta, como podes ver, propia, somos capaces de identificar as células dos nosos pacientes, ou da nosa mostra, e sacar unha serie de patróns de forma estandarizada que logo podemos correlacionar con calquer biomarcador. E a veces o que nos interesa é ver se isto o podemos empregar non só para pronosticar, é dicir, saber que pacientes, por desgracia, lles vai ir peor e a veces non podemos facer nada para evitalo, senón tamén para inferir
cales son os esquemas de tratamento de entre os que temos disponibles que serían máis probable que desen un resultado positivo para os nosos pacientes. Este é un exemplo que fixemos en mieloma múltiple, que descubrimos que unha serie de patróns xenéticos integrados con datos clínicos era capaz de identificarnos cal era o esquema de tratamento óptimo para un paciente, eso maximizaba a probabilidade de tratamento. O resultado, 40% dos pacientes nesta cohorte norteamericana fora tratada con un esquema que non era o ideal para o seu perfil xenético, pero os seus médicos non o sabían. E, obviamente, claro, isto ahora, despois de publicalo, contratáronos Johnson & Johnson e as redes internacionais de investigación para implementar esta tecnoloxía nos ensaios clínicos. Estamos traballando en varios proxectos bastante grandes. Este, de feito, veunos desde Estados Unidos e ten 7 millóns de dólares de financiación que teñen como intención xerar biomarcadores de resposta a terapias avanzadas como é a terapia CART, que, se non sabedes o que son linfocitos T modificados xenéticamente contra dianas do tumor, non? Unha cousa bastante avanzada. E, bueno, a veces, obviamente, non é necesario ter tantos datos xenéticos tan avanzados para predecir que pacientes van a responder mellor ou peor en tratamento. Exemplo dunha colaboración que tivemos con GSK en contexto dos seus ensaios clínicos en mieloma múltiple. Este sería outro exemplo que acabamos de presentar en Estados Unidos dun perfil molecular que diseñamos aquí no ano 2021 e que corroboramos que é capaz de identificar que pacientes son respondedores a un fármaco en leucemia mieloblástica aguda. Resultado, hai 2 días estábamos comentando que a FDA, o organismo regulador de Estados Unidos, tras ver estes resultados que publicamos nos, e acaba de decir a empresa farmacéutica que é moi probable que lles restrinja a indicación do fármaco a este perfil de pacientes, porque os outros non se benefician nada. Entonces, estamos traballando xa con eles para ver como estandarizamos esta en un medical device que poida ser empregable no día a día. Por sorte, a inteligencia artificial é unha, por desgracia, mellor dito, é unha cousa que a moitos médicos lles queda lonxe, non é algo que poida resultar atractivo. Matrices, datos, tal, os médicos, a maioría están a tratar pacientes e a tomar decisións principalmente basados na súa experiencia e algunhas delas tamén basadas na literatura. Para intentar reducir ese gap e aumentar a sensación de adherencia pola tecnoloxía, desarrollamos este proxecto que o podedes ler neste QR. Son unhas plataformas de chatbots que, bueno, estas xa están un pouco desfasadas porque as acabamos de mellorar, pero que ao final o que son non deixan de ser uns sistemas pensados para o diagnóstico e o tratamento de certos tipos de cancro ou complicacións médicas en oncohematoloxía, en pacientes con quimioterapia ou con trasplante de médula, feitos polos nosos facultativos do CHUS e pensados para resolver as principais dúbidas que teñamos no día a día. Este, de feito, foi feito polos meus residentes. E este sería un exemplo dun día que estaba eu de garda, non hai moito, hai un mes aproximadamente, e, bueno, me chamaron por unha paciente de 28 anos que tiña un sangrado gravísimo e tiña unha coagulopatía rara que se chama enfermidade de von Willebrand dun subtipo atípico e que non respondía aos tratamentos convencionais. Eu, que son oncohematólogo e non experto en coagulación, non sabía moi ben o que facer, por non decir que non tiña nin idea, e claro, eres o responsable, ese día tens que tomar ti a mellor decisión. Eu, a verdade é que iba a decidir unha cousa, o sistema, antes de decidirlo, ocorreseme preguntarlle e díxeme, non, tens que facer isto. E era certo, nese mesmo momento deime conta de que estudiara isto para a oposición, e entonces foi unha ficha técnica. Bueno, fixemos un cálculo de dosis, falamos coa farmacia, o resultado é que non só o clavou, porque ademais o chequeamos en tempo real con expertos en coagulación, senón que nos deu unha información moito máis comprensiva, nos informou exactamente do número de viales que debíamos dar do produto que temos, etcétera, etcétera. Como vos podedes imaginar, isto agora implica que o equipo co que estamos traballando, e tamén a nosa startup está sendo contratada por un montón de sociedades científicas para poder facer estos sistemas educativos realmente para os seus
socios. E actualmente, pois, como vedes, melloramos moito a interface e tamén insertamos voz, non? Tanto en español como en inglés, e probablemente teñamos que meter tamén a árabe, porque hai algúns países en Oriente Medio que tamén queren ver se o poden implementar nos seus pacientes, non? E, obviamente, nos seus hospitais. E obviamente, non só ten por que estar circunscrito ao uso dos médicos, sino que tamén nos pode servir para recopilar información tanto por apps como por chamada sobre a calidade de vida dos nosos pacientes, cousa que é moi importante no noso día a día. E xa a última diapositiva, moi complexo, non son eu probablemente a persoa ideal para explicarlo, pero esta vai ser a nosa próxima startup. É un xemelo digital para a síntesis e optimización de fármacos que ten feito un químico computacional que traballa connosco e que gracias ao apoio de persoas como, bueno, ou de entidades como é o Centro de Supercomputación de Galicia, estamos, pois, contentos de decir que moi probablemente se vai a poder poñer en práctica en breve no noso eido, non? Aplicable a calquera proteína que teña unha estructura identificada ou predecible. E xa só para acabar, como me fixei que vos gusta o arte, como somos bastante inconformistas e un pouco alternativos, non? En canto á nosa estructura millennial, ocorriusenos unha idea para pois intentar recaudar fondos para o noso grupo de investigación, porque non temos nin siquiera espacio no hospital, imaginadevos a situación na que estamos, non? Que unise a inteligencia artificial con algo que tuvese tirón. Entón, o que estivemos facendo, e xa o lanzamos, e podes buscar nos vosos móviles, lanzamos un disco de cancións feitas con inteligencia artificial, que son poemas tradicionais, como os de Pedro Calderón de la Barca, versionados á linguaxe máis moderna e con ritmos que son tendencia actualmente. O disco, igual que o linfoma, chamase Double Hit, vale? E se buscades Double Hit Adrián Mosquera, poderlo encontrar en YouTube. Este é o meu contacto. Moitísimas gracias, é un placer estar aquí con todos vos. Moitas gracias. Perfecto. Se queredes algunha preguntiña para Adrián, sería o momento. Pois tomamos o café. Sí. Porque ahora... No, ahora veñen os pits. Adiante. Sí, veña. Nada, quería yo, porque me parece bestial, evidentemente, todo esto, quería haceros una pregunta. Porque tú como médico, te quedas parte de humanidad, y veo que todo lo que haces es por y para el paciente, para mejorar. ¿Os habéis planteado en algún momento, porque ya estamos leyendo cosas, que la IA sea la que decida? Sí, claramente sí, pero es un proceso progresivo. Entonces, de hecho, estos sistemas de chatbot los estamos validando con expertos médicos y los estamos haciendo en varios países al mismo tiempo como una herramienta educativa, pero pasado un tiempo habrá que, con más madurez tecnológica y más adaptabilidad más adopción por parte del colectivo médico, yo creo que habrá un momento en el que sea capaz mejor la IA que el propio experto en seleccionar tratamientos para pacientes. De hecho, ya viste la diapositiva que te puse, ¿no? Que en oncohematología, o digo en oncología en general, es el lugar donde más impacto va a tener la inteligencia artificial. Entonces, yo creo que al final sí, ya os digo, muchas veces uno de los debates que tuvimos más así vehementes entre nuestros compañeros es que a lo mejor es mejor la IA para seleccionar tratamientos adaptados a perfiles clínicos y moleculares de los tumores, igual somos nosotros los encargados de administrar eso con la mayor seguridad posible y supervisando los efectos secundarios, etcétera, etcétera. Yo es lo que le digo a muchos de mis pacientes. Yo selecciono un tratamiento para ti y una vez que lo selecciono, hasta que vea cómo ha respondido el tumor, mi única responsabilidad, entre comillas, es administrártelo con la mayor seguridad posible. Es decir, no ponértelo cuando te va a hacer daño, supervisar que no te bajen mucho las defensas y tomar medidas correctivas para eso. Pero la efectividad del tratamiento está fuera de mi capacidad de control, ¿no? Entonces, creo que bueno, hay un margen muy grande para mejorar
los resultados en salud y en vida de nuestros pacientes y sus familias, y ahí es donde la IA pues, nos va a acabar superando. Lo que pasa es que no creo que vaya a ser a corto plazo. No, sí o no sé, eso tú ten en cuenta que ahora mismo muchas veces el sí o no lo deciden tus médicos y tú no lo sabes. Que a este le vamos a ofrecer esto y a este no le vamos a ofrecer nada. Entonces, ¿tú qué crees que la IA toma una serie de decisiones que pueden ser peligrosas? Bueno, pues si yo te contase, mejor me callo, ¿no? Pues con este buen rollo... Bueno, moitas grazas, Adrián. Buscaremos ese disco. Vamos a facer Double Hit. Entrega da mascota da Maker para que... Moitas gracias, moi amable. Poses, por suposto, para as nosas propias redes, pero seguide a Adrián nas súas. Double Hit. Gracias. Moitas gracias. Perfecto.